Veciños da parroquia ribeirense de Castiñeiras opóñense á construción xa iniciada dunha depuradora de mexillón a carón do Peirao. O sábado, centos de persoas manifestáronse no porto desta parroquia para amosar a súa repulsa. Tamén emprenderon unha campaña de recollida de sinaturas. Alto e claro berraron os veciños de Castiñeiras contra a construción dunha depuradora de mexillón a carón do porto, en riba dunha praia sobre o Monte de Castro. Arredor de 400 persoas asistiron o sábado en Castiñeiras á concentración convocada polos veciños contra a construción da depuradora de mexillón. Tamén moitos turistas que viñeron de Santiago para defender unha das zonas costeiras máis apreciadas polos visitantes para veranear. Os veciños opóñense á destrucción de parte do seu litoral para a construción dunha depuradora que conta xa con todos os permisos agás coa licenza municipal, unha obra que se comezou a facer a espaldas da veciñanza e que foi paralizada en dúas ocasións. A depuradora está prevista para tratar diariamente 18.000 kilos de mexillón, cunha concesión outorgada por portos de 15 anos, prorrogable a 50. O noso rexeitamento a este tipo de, bueno, o que se quere facer aquí, unha depuradora de mexillón que creemos que algo anacrónico que no ano 2019 se nos vai a poñer isto aquí. Hai outros moitos sitios no concello, incluso que antes estuveron como depuradoras de mexillón que se podían aproveitar para isto, e pensamos que mal futuro é para a nosa parroquia e para o noso porto de Castiñeiras que se fagan estes proxectos que parece que son os proxectos de futuro que se ten. Como queremos ser breve, decir simplemente, depois van a falar outras compañeiras, que en principio se vai a conceder, está concedida unha concesión para 15 anos ampliables a 50 anos para a explotación da depuradora de mexillón. Parece ser que ten todos os permisos que pertinentes de portos de Galicia, ou eso parece, aínda que duvidamos que teña un estudio de impacto ambiental, e está pendiente. Esta obra xa tuvo que ser parada dúas veces porque estaba actuando sin permiso municipal. A depuradora, por ocupar todo o terreno que ocupa de 200 metros cuadrados, vai pagar anualmente 358,65 euros. Eso é a concesión, eso é a concesión, e 358,65 euros. E despois aquí hai que non é, e despois deso, sobre o negocio neto que teña anual, pagaría un 1% a portos. Os veciños temen a destrución da praia, a afección de bancos marisqueiros e a destrución do entorno para beneficio do propietario. As nosas praias prejudicará o banco marisqueiro. Xa está supoñendo a destrución do entorno. Estáse a romper as rocas do acantilado do Monte do Castro para beneficio dun particular. Estáse a facer un recheo invadindo o litoral rocoso. Deteriora a imaxen da nosa paisaxe. Maiores e pequenos afirman que non van permitir o que consideran unha aberración na súa parroquia. As veciñas e veciños non fomos informados coa suficiente antelación e a maioría decatámonos de que nos viña este esperpento en riba cando escoitamos as excavadoras picando nas pedras. Polo presente e futuro da nosa parroquia, non a depuradora de mexillón. Verdade todo. A depuradora de mexillón. Non a depuradora de mexillón. Entre vaguas lamentaba a posible destrución do areal a pequena Raquel. Eu non quero que vayan a depuradora, porque eu levo nesta praia toda a miña vida. Os maiores da parroquia denuncian esta situación, na que se ceden 200 metros cadrados de terreo a un particular sen informar ao pobo. Portos non é máis que unha administración do que nós temos, porque isto que é aquí é propiedade do povo de Castiñeiras. E Porto está obrigado a protegerlo, a administrarlo e protegerlo. Porque cando se dou os permisos, Portos tiña que informar ao povo de Castiñeiras. Eu lembro-me a todos os políticos que se enteren ben que na época de Franco, e deixémolo alá, cando había unha obra no centro marítimo terrestre, nos pósitos, nas cofradías, en todos os sitios generalmente visitados, poñíase un informe de todo canto había que facer. E despois había unha información de todo e había tempo para reclamar o que se quixera. Non hai nada, todo se fai
agachadinho, agachadinho, e non nos enteramos de nada. Cando se enteren, nos é a mirar e deixalo vir e botar as costas. Todo, aquí todo o mundo ten dereito de pernada para facer o que queira. E xa dixo Suso, e máis todos, que aquí faltan moitos permisos, moitos, e moitos permisos que se dan por porto. Calquera papián que estea ali nunha mesa, colle un tapón deses coruños que lle poñen os escritos, bota un borrancho por riba e xa se fan obras así. Críticas aos políticos por sentirse donos do que é do pobo, por esquecerse que o seu papel é o de xestores do público, pero tamén críticas aos patróns maiores da localidade por non unirse para defender os bancos marisqueiros da zona. Unha crítica aos patróns maiores, tanto de cofradía de Ribeira como de Daguiño, e aos seus aledaños, os que son os presidentes de mariscadores, porque lle vai afectar directamente ás praias. Por lo tanto, eles tiñen que estar aquí primeiros e facer movilizacións como as fixeron moitas cousas. Non entendo porque aquí non están. Non entendo, pero comprendo. Comprendo porque lle afectará en algo, non sei en que. Desde que a conselleira permiteu dar tantas axudas, un 83%, según me teñen enterado, a acuicultura, isto vai a seguir para adiante, porque isto é axudas. Axudas que non van a durar ni 15 anos. Ou seja, van a durar o que se paga o proxecto e depois aproveitaránse uns cuantos como sempre. Os veciños iniciaron unha campaña de recollida de sinaturas e agardan poder entrevistarse co alcalde de Ribeira e a nova presidenta de Portos de Galicia.